falando con un bravío. Moi bons días, familia, como estamos? Que bravío teño? Bravío como o que así, ole, pero nada de historias taurinas ni nada, non. Ole a receita que imos facer. Por qué? Porque teño un plato sinxelo que vos gusta casi ao 100%, porque a pasta casi lle gusta a todo o mundo, con poucos ingredientes, que moitas veces facemos a gracia de poucos ingredientes, e pois hai unha chea deles e tal. Poucos, de verdad, é un sabor, é un par de técnicas que ides flipar. Así que, imos xa para aquí, porque eu sei que estás desexando saber o que imos facer hoxe no Estache Bo. Estabas esperando. Cando ven o Iván? A ver se paso o anuncio xa. Xa estamos aquí, amigos. Mirade, 4 cousas, Unha cebola. Protagonistas hoxe os lagostinos, que imos facer un par de cousas con eles, porque son tallarís de lagostinos ao allo cunha cremiña de limón. Mirade, para iso tamén temos uns allos, evidentemente, algo de alfábega, uns chiles secos, unhas cayenas que van a dar ese toque que nos gusta a nós, por eso do bravío, do que falamos, algo de nata ou leite evaporada tamén valería, ou calquer cousa, e incluso un caldo de peixe tamén poderíamos facer, pero, de feito, imos intentar facer tamén ca cocción deste, neste caso, tallarín moi fino que os italianos, se me escoitan dicir tallarín, mátanme, porque isto é linguini. Pero así, linguini de lagostinos o allo en crema de limón. Comezamos. Vamos aló, moi bons días. Como estás, Lidia? Iván. Estou con un bravío, estaba contando aquí aos nosos amigos, aos nosos televidentes, a xente que nos acompaña todos os días no Estache Bo, que, en realidade, imos facer unha receita destas que teñen cousiñas novas, vale? Porque imos aromatizar, neste caso, infusionar un aceite. Vamos a poñernos xa a pelar, mentre soltar. Que che toca? Adiviño que me toca pelar as cabezas dos lagostinos. Claro que sí. Vera, eu tamén sabes o que vou facer. Coller, neste caso, un chisco de auga para que empece a ferver, porque acordádevos que a pasta sempre en abundante auga salgada. Nin aceite, nin historias raras que moita... Mételle un pouco de aceite para que non se tal, porque non, que tontería me estás contando. Se isto ferva pelouros, non se pega a pasta. E pasta, isto digo eu, unha pasta que se xa decente, que se xa ben, porque ao final é unha cousa barata, e por a veces arriscar 30 céntimos aí, non sei eu. Ti sabrás. Veña, eu vou coller un pouquichiño de auga mentre se está pelando esos lagostinos, vale? Como vos decía, auga abundante. E mira ti, sabes o que pasa, Lidia? É que era a mellor debullando. Eu non vin a ninguén con a rapidez que debullas ti. Bueno, é estratégico, porque se é rápido, sobre todo nas cenas do Nadal, pois é a que come máis. Ah, amigo, o sea, tires o Fórmula 1 do Nadal. Claro. Vale, porque ademais, vale. eu do marisco do Nadal, a min non me gusta a maioría das cousas, o sea, non me gusta. Non paso traballo, non me compensa. Sei o que dice. Sabes o que dice? Estou intentando xa. Lidia ten unha fonte de nécoras aquí, e ten unha fonte de lagostinos e di, pois aquí vou a coller unha... Pois eu son o contrario. Teño unha anécdota. Mira, eu trata con esas historias, deixame poñer un pouco de lume, perdoa aquí, un segundo de nada, e vou botar tamén algo de sal, xa, unha boa presa, e moita auga, vale? Entonces non hai problema ninguno. Mirade, isto, así, eu que controlo un pouco, te detino vos, que moita xente despois dime, onde vas? Despois proba o momento Lidia, cando empeza a ferver e se desfaga, xa verás como non está salgado demais, vale? Importante, e se estivera, botamos un pouco de auga, tampouco pasaría nada, pero bueno, o que estaba a dicir, anécdota espectacular que teño eu cando era novo, vale? Bueno, fai pouco. Fai 5 anos, non? Fai moi pouquiño. Cando eu era novo, traballei moitas veces de camareiro, vale? E facía o que se chaman as extras e tal. Entón, facía as que non pagaban. Sí, no, sí. A mí non, pagaba. De feito, era rapaz, precisaba un pouco de carto e tal, e viñame moi ben. Se che digo a verdade, viñame moi ben toda esa historia. E o certo, vou poñer aquí un pouco xa de aceitiño, o certo é que, pois, bueno, non se me daba mal de todo, e chamábame bastante para facer tal. Estiven sempre, pois, facendo bodas entre os vernes, sábados e domingos no mesmo sitio, non? Unha vez que aprendí un pouco ao tipo aquel, Don Paco, dende aquí, non sei se seguirá tal, pero Don Paco era o tipo que me dixo, vente pa aquí os tales estes días a facer. E sempre tiñan un menú moi parecido, un ABC. Non era destos que podías elixir moita cousa, non? Porque nesto das bodas hai sitios nos que che din, toma, tes aí un recetario que dis, isto con isto, non, aquí era ABC, nécoras, lagostinos, centola.
despois había como un salpicón e carne asada. Punto. Non te podías mover dai. Podías quitar as nécoras, podías poñer tal, ou podías poñer tamén o lumbrigante, Tamén, bueno, pois, normalmente o que había moitas veces era lagostino e nécora. A carne asada e o salpicón. Eu acabei ata aquí de comer salpicón, carne asada tal. E o único que co tempo, porque estiven como 3 ou 4 anos facendo eso nos braus, vale? O único que me enchía de verdad cando tiña o meu descanso desa oriña era coller un pouco de viño branco e comerme 3 ou 4 nécoras. Pero claro, a xente bulía e eu estaba debullando e comer. Porque a nécora, que é a cousa máis maravillosa do mundo, sabedes que son pro nécoras, está, pero maravillosa, é unha cousa que tens que comer como, non con fame. Claro. É como para ver o fútbol, para ver eu que sei, o tenis, o que che dé a gana, vale? Mirade, aquí vamos a botar xa a nosa primeira historia, que é, vou facer unha cousa primeiro. Mirade, antes de facer isto, vou meter lume forte, vou dar unha vareada rapidamente a esas cascas. Non che digo eu, que ben non conto algo e xa está. Esta rapaza é un Fórmula 1. Non te quero ao meu lado, nas mesas do Nadal. Non te quero. Bueno, mirade, todas as nécoras para ti, non te preocupes. Aquí o que facemos é o seguinte, vale? Meter todas esas cascas e vamos a empezar a saber xa o que estamos a facer. Isto é tan sinxelo como que toda esa casca ten unha serie de sustancias, igual que as cabezas e compañía, e o que imos facer é sacarlle e chucharlle todo ese aroma e meterlle ao noso aceite, que vai cambiar de cor, evidentemente. Isto chamase infusión, que non é o mesmo que a aromatización, porque eu podería, por exemplo, hai moito tipo de aceite. Na casa saberedes, mades a mítica pizzería pon o aceite este de Chile, non? Moitas veces esas aceites de Chile podense infusionar, como vamos a facer nós, é dicir, que encero un pouco e que despois isto este a 60 graus un ratiño, e chucharlle todos os sabores, vale? Ou directamente colles, imagínate cos chiles, colles, mételos dentro dunha botella de aceite e deixalo aí durante un mes. A poder ser, vale, que vaya chuchando desa capsaicina que ten ese chile, a poder ser que este en lugar oscuro ou que a botella sexa oscura, vale? Eso é importante tamén. Aquí, eso que acabas de explicar sería aromatizar isto último. Aromatizar, sen quecer. Pero se quecemos, vale, facemos cunha confeitada, o que facemos é infusionar. Evidentemente, para aparellar os sabores, moito mellor a infusión, vale, para espertar, incluso cunhas ervas, vale? Que hai moitas formas, hai xente que mete, por exemplo, un perexil xunto con un aceite, trituras, e xo quedas así, ou con allo. E hai outra xente que iso, alta cociña, cousas da, pono por unha estameña, tal, e filtro, incluso ferve, escaldas, as follas se metes en auga xeo para que collan esa cor bonita. O sea, hai unha serie de técnicas que, como todo na vida, son, non sei se tal, infinitas, porque traballa moito a cabeza, moito. Mirad aquí, non sei se infinito ou non, pero o que fixemos nós é empezar a darlle esa primeira traballada. É como o que queremos é que solten algún chucho, non ten absolutamente nin sal, nin allo, nin nada, e non bota allo porque neste caso vai non levar despois. Xa veredes o porqué. Digo o porqué porque isto, en realidade, é unha pasta cun aceite así, con un pouquiño así dando unha revirivolta, pero en realidade ven dunha receita que son os lagostinos, as gambas, tal, o allo. A mítica cazola de barro. Sí. Buah, eso é unha auténtica maravilla. Mirad aquí, aceitiño, vale? Que vai facer esta cousa bonita e ese aceite xa queda aí. Vamos precisar este aceite todo para a receita? Non, pero quédanos para outras elaboracións, o que dixemos antes. Entón, o que motemos eso, o que fago é, agora, lume mínimo, é unha cousa super importante, mentre seguimos con esta historia, a ver se cerra ben isto, é coller aquí un revexedor, un premedor que teño, valo ver. Xa verás como che gusta. Eso. E mirade como vai. Aquí. Vamos a premer un pouco nisto. E mentras eu vou premendo e que eses sabores vayan collendo ese cor, ese todo para ese aceitiño, mira como xa empezou a cambiar un pouco de cor. Que me estabas a dicir? De que, ademais de lagostinos, cal é o teu marisco? Os mariscos favoritos ou tal? Como é? Son os langostinos, realmente. Sí, lagostinos, directamente, sí. Sí. Non teño... A ver, bueno, polvo tamén. Pero non son de nécora, de centola, de boi, todas estas cousas que ademais son máis apreciadas. Normalmente digo, vale, como, pero non mato por el. Quer dizer, non me compensa o traballo que faço. Vale, pero se che põe unha centola, por exemplo, estou pensando, unha centola bonita así aberta ao medio, e tal. O caldo ese... Non a toco. Non a toco. Estremezo do sabor que, mira, é un cacho de pan e botarlle aí un pouquichiño. De feito, hai moitas preparacións, tamén hasta incluso para eso. Hai unha no País Vasco, por exemplo, que lle botan un pouco de pan relado por riba, e tal, que põen así. O changurro, non? Oi, Dios mío, que mete despois no forno, e ten un toque de coñac, un toque de... Eso para min, eso, mira,
Mira, escórreme aquí a babiña xa. Non imos ter problemas en comer xuntos, cada quen ten un Eso é increíble, non? Eso é bo, que cada quen ten na mesma familia, que cada quen teña gusto diferente. Bueno, se mentón me dis que ti só comes lagostinos e hai unha centola, séntate ao meu lado. Lidia, sí, senta ao meu lado, non pasa nada. Vale, mirade, aquí seguimos. Agora sí, o máis importante de todo isto é xogar co lume, polo tanto, eu vou apagar. Por qué? Porque este agora xa ten esa temperatura suficiente, dentro un anaquiño, se preciso, volva a subir un pouco o lume. Isto, en outros sitios, con diferentes técnicas ou con diferentes artiluxios, podes meter o aceite, vale, e poñelo a 60 graus todo o rato. Tamén se podería. Nós non temos problema por esta historia, e o que temos que facer é o seguinte, aquí, que empece a fusionar, e imos facer unha cousa. Imos facer un fondiño con esa cebola, vale, para meterlle tamén esa salsiña de limón que despois ides flipar. Por certo, a salsiña de limón, eu tengo unha anécdota buenísima porque tiña unha colega que era italiana e dicía, a miña pasta favorita é unha pasta de limón. Eu non a probara na vida. Non, eu nunca probei. E non a fixo con nata, o día que me fixo a min non a fixo con ninguna historia desas. Pero a verdade, media cebola é suficiente, a verdade é que flipoume. Simplemente a reladura, co propio caldo de coctura, como din eles, da cocción, vale? E facendo despois, amalgamando, mantecando un pouco, cun chisco de manteiga, neste caso que era, por eso eu cambiei a manteiga por un pouco, ti non sabes como sabía eso. Rabeaba. E o que lle botou ela tamén é ricota. Despois, unha pouquiña. De verdad, pareceume unha pasta tal. É unha cousa que en Galicia, quen come pasta ao limón? Galicia comemos pasta con atún, pasta, eu creo, con carne picada. Mexillo, bueno, aquí nos Tachevo fixemos Sí, pasta aquí de sí. todas as cores, Digo a xente nas súas casas normalmente o que vexo é unha consulta, Sí, non? a Que ver, máis habitual. Vale, porque tamén sabes moito deso, Claro. porque, claro, que é a experiencia que che dá o estar con xente. Dime, O que vexo que máis habitual é a pasta con tomate e atún e a pasta con carne picada. E normalmente pouca xente móvese dai. E vexo que moitas veces a xente me di, bueno, é que cando como pasta intento facer pouco porque cando como pasta como moita cantidade. Isto ten que ver, normalmente hai moitos casos, non? Pero normalmente ten que ver, primeiro, porque a xente ten unha connotación negativa da pasta, algunhas persoas, sobre Isto xa todo. falamos, pero conto outra vez, porque aquí hai veces que temos que repetir que non todo o mundo, hai veces que un día non pode vir alguén, non? A ver, conta. Sobre todo que falábamos dos dietantes crónicos, non? Esas persoas que pasan a vida a dieta adoitan ter unha percepción negativa da pasta. Eso que fai? Que cando como pasta, si como pensando que é algo que non debo comer, que non é certo, Sí. como con máis ansiedade. Entón, Sí. o día que hai pasta, ao final como máis cantidade, non? Ajá. Por exemplo, esa é unha das cousas que vexo que pasa Psicolóxico, moito. é que é moi psicolóxico, eu flipo. É que a conduta alimentaria... En serio, cando me conta estas cousas e tal, ten todo o sentido do mundo, pero claro, está metida na consulta, está falando con xente todos os días, é como cortar cebola. Eu corto mellor cebola que ela, pero ela sabe moito destas historias, porque a conduta, cando falas da psicoloxía da xente e tal, casi que é un ABC. Hai como 4 ou 5 prototipos e andan todos aí, non? Metidos. Sí, normalmente sí. A ver, evidentemente casuísticas 1000, pero... Claro, individualizacións, non? Pero sí, a orixe, non? E despois vexo outra cousa tamén, que é ao punto de satisfacción. A comida non só ten que ser saciante, non só ten que ser nutritiva, ten que ser satisfactoria. Entonces, moita xente omite este punto no seu día a día, non? De, veña, fago algo rápido e tiro para adiante. Claro, Pero que algo que non sí. estou a desfrutar. Entonces, cando me atopo cun prato que sí que está rico e sí que desfruto, como moita máis cantidade do que como habitualmente, porque normalmente non me permito desfrutar da comida. Porque non me permito, porque paso, a veces é por tempo, tal, a veces tamén por deixadez, non? Porque moitas veces, escoito, está chego, hoxe non quero mentir, pero mira, estou aquí, estou a falar con vos, a veces o que dura o programa, que é 25, 30 minutos como máximo, imos facer unha receita. A auga está a ferver, esos 10 minutos da pasta, temos o aceite aromatizado, se o temos xa de antes, imagínate. E isto, que vai ser unha salsa que vamos facer en pim-pam. Media oriña, Media oriña para comer fresco e para comer ben. Ollo, que a veces hai que pensar un pouco nestas cousas. Temos aceite quente, veña, esta media cebola, para aquí, choiviña, e seguimos tal. Entonces, o que me estás a contar é que a pasta, a xente ten así como metida que tal, que come moita porque é como, hoxe tócame, non? Sí, non é algo que fagamos conscientemente, pero normalmente o que hai debaixo, non, dese comer tanta cantidade o día que hai pasta é pensar que é algo que non debo comer, polo tanto, o día que a teño diante, polo que sexa, pois como aproveitando, non? Porque non sei cando vai a ser o próximo día Sí, o que a dis volte perfectamente. a comer. Isto pasa moitísimo. Pola contra, as persoas que non teñen, non fixeron nunca dietas, ni teñen esa restricción mental, cognitiva, pois simplemente desfrutan da pasta ata que están cheos e xa dirán, pois outro día como pasta. É abur, claro, exactamente. ¿No? A veces estar cheo tamén é unha cuestión de tranquilidade, de comer, de falar, non estar ás presas de meter que... Eso pasaba, pero sabes o que pasa? Que eu nesto teño bastante empatía, pareceme unha cousa interesante o que vou a dicir agora. Eu recordo meu pai, que
que traballaba un montón, non? E viña e día, teño media hora para comer, teño unha hora. Chegaba, tío, non desconectaba, entendes? O sea, recordo etapas da vida na que chegaba, pum, metía focus. Pero focus para que? Pa pum, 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 casi na que tal, como che vai. Porque tiña que ir a traballar outra vez. E a vida era así. Mira, isto empeza a ferver, maravilloso. Vale, entonces, que pasa con eso? Que eso non presta. Despois dicía, tiño unhas digestións malísimas. Pero como non vas ter? Pero como non vas ter animaliño? Home, como non... É que é normal. Vale, mira o que facemos nós. Vale, neste caso, isto vai se triturar e simplemente quero que este como uns minutiños. Entonces, o que vou facer agora é que isto está outra vez aquí, voulle dar unha última liada, vale, para que suba outra vez a temperatura, o que che dicía antes, o que vos dicía vos. Estamos intentando infusionar, sacándolle todos os sabores a eso. Por lo tanto, deixamos con este pouquinho de sal a cebola facéndose, e isto que está a ferver, vale, vou facer unha cousa. Veña, que xa deixemos antes. Espera un segundo. Lidia. Nin trampa ni cartón, séme sincera, vale? Algunha vez non son. Vale, sí, por eso, tens razón. Que tal? Pero espera, colle ti, non te queimes. Vale, non te queimes, pero sopla. Sopla primeiro e dime se está moi salgada ou punto de sal en riba, que é como ten que estar. Vamos a probar, porque teño que saber tamén como va a miña mau. Vale. Está tirando a salgada. Tirando a salgada. Está salgada? No, moi salgada. Veña, temos a chisma feita. Vamos para arriba logo, pon eso por aí, perfecto, e colleme a pasta. Veña, que o que imos facer nós é meter directamente eso aí, porque isto, recordade, a pasta, según o fabricante, depende unha ou outra, ten o seu punto de cocción. Neste caso, isto, para que este o dente, unha pasta con semolina, con tal así, bastante duriña, para que quede o dente como nos gusta a nós, non está chevó, 10 minutiños. Por lo tanto, metemos a pasta, esperamos un anaquiño, máis, isto xa está fervendo, apagamos outra vez a esa infusión e a esta cebola. Nada, un chisquilichasqui e seguimos ca receita. Vamos, Lidia, vamos, que isto xa está a pique. Quedan 2 minutiños. A pasta, o que vos dixen, nada, tío. A pasta ferve, a pelouros non se pega na vida. É unha pasta boa menos. Mirade, o que teño por aquí. Esa ceboliña, vale? Xa pochadiña. Mirade tamén. Ollo. Que cor, Ollo. Mira, pouco, Mira. Parece unha allada. Vale, parece unha allada. Con ese pemento en pó. Pois non, é toda a sustancia desas cabezas que a fume de carozo sacou aquí Lidia ca súa máquina debulladora, as maus. Vale, o que facemos nós, ti sigue aí, que estás a pelar estas historias, imos coller xa cousiñas que precisamos para aquí. Porque a cousa ten a seguinte movida. Mira, agora o que vou a facer eu é o seguinte, zume de limón e nata para aquí, vale? A nata que empece a facer das súas. Tarará, tarará. E como sempre, boto un pouquiño, pero non me paso, vale? Ese toque, que tamén me dá untuosidade, é unha cousa importante. O que os vou dicir agora, a min parece moi importante. Vamos a meterlle un toque de rock and roll a eses lagostinos con acho, vale? Aí temos o rock and roll e aqueles cayenas. Por lo tanto, ese lácteo, esa nata tamén fai que se limpe ese padal. Para min tamén moi importante. Así que, o que facemos agora é con esa natiña, coller isto, mirame como vai, e o que facemos é o seguinte, cambioche isto, para que fagas o zume, por isto como quedo eu. Aí. E aquí, eu empezo co allo a traballar. Láminas, por qué? Podería facer o que che dera a gana. Escoita, o que che dera a gana, tal Mira, cual. este é un exemplo de que se poden mesturar cítricos con lácteos. Que falábamos un día do mito de que no almorzo non se pode tomar zume con leite porque calla leite. Moita gracia me fai isto. Mira, o que vou aproveitar tamén é isto, vale? Esta toniña. Claro que sí, que se corta, Non vai a ser que tomes un zume de laranxa e un pouco de leite despois. Isto é importantísimo tamén. O final de todo, seguro que vou a meter outro pouquiño máis. Pero agora, como lle gusta a Pablo, ese dediño por aí e ese pouco pa aquí. Isto, pa ti tamén. Vale, perfecto, deixamos eso por aí. Esa pasta, como vos dixen, xa está medio feita. E o que vou facer é o seguinte. Mirade, teño isto aí, reducindo. Vou remexer un pouco esa codia, vale? Aí che me gusta ben. Porque aquí isto empeza a ter moito sentido. Xa verás. Xa cheira desde aquí. Como? O limón directamente, entre que tal? Vale, isto, o que vou facer eu é o seguinte. Mirade. Isto por aquí, como temos o tempo xusto e non me gusta nada a pasta que se me coce demais, non me gusta nada, apago. Vale, zume de limón, por favor. Pa aquí pa dentro, aí che vai, esa codia, esa tona, e temos. E agora, o que fago eu é isto. Mirade, tacatá. Cuidado aí, Lidia, que teño xa todo preparado para que isto escorra perfectamente. Mirade, teño aí o meu amigo. Mira que quedaches. Sal pa aí, ó.
salpa aí. Mira, moito me gusta isto. Hai unha proba maravillosa que é a de tirar o espagueti a ver se pega ou non, verdad? Bueno, pois non sexamos lambós, por favor. E fagamos o seguinte, mirade, isto para aquí. Unha cousa importante, fixen unha falcatruada a medias, vale? Porque acabo de tirar toda a auga da cocción e non tal, pero como un vai quedar un pouco aí, mira como vai goteando, porque non está todo escurrida, aproveitaremos a que me quede en baixo tal. E senón, como temos salsiña, non pasará nada. Mira, isto está aquí, prácticamente feito. Botamos unha cousa, aquí isto, e agora isto, aquí, de primeiras, o allo, aceite, mirade, isto empeza a ser a maravilla da natureza. Aceitiño con todo o sabor do lagostino, vale? Mirade se hai un 3.4 aquí, ben bonitiño. Vale, collemos allo, cólleme tamén esas cayenas que están aló, xa verás. Vale, allo, como se fora para unha boda, como traballei unas bodas que vos dicía, comendo nécoras, para unha boda, allo, que non vos pase. E a xente, mira, teño aquí como unha formija, que me vai dicindo de vez en cando cousas e lle gusta ben o picante. Chámase Marcos. E díxome, cárgalle o picante esta receita que despois esa como eu. Ai, Marquiños, como che vai gustar? Pois o que fago eu é chisco de lume, de feito, imos facer unha cousa ben bonita que é deixalo, cambiaro porque é máis que preciso, porque ese aceite xa está prácticamente quente. E témolo aquí. Esa salsiña témola que triturar, vale? Imos fasala perfectamente xunto, deixen, e alfábega ca trituración. Non quero que se quente aí, porque despois ainda vamos a mantecar un pouco. Esta vai quedar así por aquí, e o que fago eu é o seguinte, mira. Allo, o meu amigo allo, pa aquí pa dentro. Teño moita curiosidade, por probar o limón ca pasta, porque non o provei. Pois vas flipar. É a curiosidade a miña historia que fixen aquí, que parezco sempre, que parezco... Ai, miña avoa está flipando, dicindo, xa está o Valdrón. Tranquila, Maximina. Vale, e agora, tan sinxelo como esas cayenas. 3. Veña, nin para ti nin para mí, Marcos, aí che vai. E, por suposto, confeitar a cousa máis maravillosa do mundo, que son estas coliñas. Por aquí, ese por aquí, e imos metendo, isto sí que é a tapa de todos os garitos de carreteira que había, que era o máis avanzado. Fai 20 anos, había un bistetal, e cando a xente collía isto era... Isto de tapa? Como? Mira, de pequeno eu iba pouco a comer por aí, vale? E cada vez que iba a comer por aí, o meu plato principal do que me parecía que non comía na casa era as gambiñas ou o allo. E xa me gustaba o picantón, xa me gustaba, vale? Mirad o que facemos aquí agora. Isto, así, vale? Isto que estaba pensando que iba a triturar, ti dime unha cousa, gustaríache encontrar un pouco esa ceboliña polo medio? A min gústame, Pois entón vamos deixalo así, veña, compráchisme, vamos aló, metemos lume aquí, logo. Isto, recordade que o máis importante é que se faga moi a lume pequeno, vale? E durante 3-4 minutos, sabemos como sempre no peixe, o que di o señor Iván non está chebo, non te pases ca cocción do peixe, nunca na vida. Pois o que facemos é o seguinte, ter aquí, mirade como vai cambiando de cor, a ver como un bolo ensino, está a quecer xa esa salsa perfectamente, e imos meter esos tallarís aí metidos. Mira como cambiou a cor, mira como cambia a cor. Mira como metendo, e como estamos a confeitar. Por qué? Porque ese allo non queremos que se nos queime, porque senón daría un sabor tremebúndico, non queremos tampouco que se nos pase por dentro ese lagostino demasiado, vale? E agora o que imos facer nós é acabar 1 minuto por este lado máis e mantecar, evidentemente, nesa salsiña os nosos tallarís. Así que facemos o seguinte, vale? Mirade que ese chisco de aceite que cambiou, aí metemos tamén esa auguiña que foi quedando e empezamos a remexer rápidamente, así, con esta arte que nos dá, mirad, ai, lari. E aquí, agora, o único que temos que facer é meter a alfábega rapidamente, así, como vos dixen, en folliñas, incluso despois para poder empratar tamén, pero a min gústame que, como lle chaman eles o basílico, vaya nestas folliñas pequenas, así, ben bonitas, que se vayan collendo, que non se quezan demasiado para que teñan forma. Pouquiño así, minuto máis, remexemos, un chisquilichasqui, e empratamos o conxunto, veña! Hoxe cociñamos tallaríns con lagostinos ao allo e salsa de limón e alfábega. Comezamos poñendo auga a ferver para cocer a pasta o tempo que indique o fabricante. Ao mesmo tempo que pelamos os lagostinos para dourar as súas cascas nunha tixola, un par de minutos, cubrindo de aceite e machucando para que solten todos os seus sabores, deixando así infusionar.
Mentres, picamos a cebola para rustrir nunha tixola uns minutos e de seguido engadir nata, reladura e zume de limón, cociñando uns minutos máis. Por outra banda, picamos os dentes de allo para engadir a unha tixola co aceite infusionado, unhas cayenas e os lagostinos, cociñando conxunto 3-4 minutos. Imos logo coa mestura final, engadindo na nosa salsa a alfábega e a pasta xunto cunha pouca auga da súa cocción, para empratar cos lagostinos ao allo e comezar a papar. ¡Epa! ¿Dónde vas? Me coñeces, Ay, Dios mío, está aí intentando, dice, vou pillar un lagostino ou o que sexa. Ti explica que aumentas. Mirad o que hai aquí. É unha salsa de limón, unha cremiña ben posta, vale, con ese toque de nata, con ese todo, e sobre todo un aceite infusionado cuns lagostinos ao allo que meten medo. Aí, uns tallarins, o que sexa, para facer as delicias de calquera na casa. Mirade que isto sí que é pasta. É a pasta do Estáchebo. Aburiño! Que, como che vai eso, Picaba moito?